Pasa aí que va. Pois mañá non o perdan, porque volve o Quéreme Soar, pero antes toca adestrar un pouquiño ou máis ver aprender unha nova disciplina deportiva que é o fútbol gaélico en Irlanda, deporte rei, pero aquí en Galicia vai gañando tamén moita forza de adeptos nos últimos anos, en parte grazas aos lorchos e lorchas de Boiro que témolos por aquí. Pablo Miragalla, moi boas. Que tes aquí a todos os teus rapaces xogando, a Marcial tamén dando todo. Sí, está dándolle ben. Eu quero coñecer como nace este primeiro clube de fútbol gaélico da comarca do Barbanza, porque non foi o primeiro en chegar aquí a Galicia, pero está arrancando con forza. Sí, pois como facemos sempre, 5 ou 6 chavales contactan, queremos ver se podemos montar un equipo ou sumarnos a algún. E facémoslle, nós lle montamos todo, facemos curso e tal, aquí hai que poñer todo en bandeja. Gustoulles, moveron os amigos, xuntamos aí... Parece que sí que lles gustou. Mira, tes por aí o micro por se queremos Pablo, por falar con certo, estes lorchos e lorchas. médico da Federación Galega de Fútbol. Sí, son traumatólogos, sí. E falando de federación, este deporte está federado? Sí, bueno, a nivel nacional tes que ter 50 clubs para poder ter unha federación. Entón, temos que agradecer que a Federación Galega de Fútbol nos acolleu, pois como fai co fútbol sala e tal, como unha variante máis do temos os nosos fútbol, seguros, o noso acceso aos campos, gracias a eles, que senón non podíamos. Aguanta, Maravilla. Non podíamos, e menos este coste, claro. Claro. Como te chamas? Iria. Iria. Por que se che deu a ti polo fútbol gaélico e non o fútbol, o baloncesto, o balonmán, ou sabe Deus? Por que? Bueno, primeiro porque se apuntou mi padre, entonces como me falaba do deporte e tal, pois interesoume e apunteime ao último cursillo que hubo en Bealo. Sí. E o pai, como empezou isto? Pois pedirme axuda para sacar o equipo avante, boteille... Pero ti sabías xogar? E non. Ainda a día de hoxe non te quedas ti que sei moito, pero bueno. Pero entón, a ver, Pero bueno... se non sabías xogar, por que che piden axuda? Que axuda lle pudeches dar se non sabías? Pois a que fora o equipo adiante. O sea, o primeiro era ter xente suficiente para que o equipo fora avante. Unha vez que tiemos a xente, xa aprendemos a xogar, pois xa se veu asumando máis xente ao proxecto. Temos un proxecto a nivel medio-largo plazo, proxecto Lorchos que chamamos nós. Proxecto Lorchos. Lorchos, claro. Que iso dos lorchos e as lorchas exactamente de onde ven, porque escolleron o nome do equipo tamén ten aí o seu intríngulis, Bueno, non? o equipo é Galicia Bealo Lorchos, porque nos acolleu Galicia Bealo, que nos deu tamén... Sí. Pero había unha peña das festas de Boiro, que é a peña dos Lorchos... Porque os lorchos son os peixes, non? Ou non? Sí, verdade. Vale. Ademais, mira que pinta de Lorchos. Ai, Ten pinta de Lorchos ou non? Que E a ti un por nome que se con che retranca. Eu fui un dos primeiros en entrar tamén, pero a verdade é que me encantou o compañeirismo que hai, que non se ven outros deportes, que podes estar con os outros equipos despois do partido, tomando unhas cañas, unhas cervezas, e non hai ningún problema. Dicimos que isto é unha mestura de fútbol, de rugby, balonmán, pero baloncesto creo que non, non? Porque aquí Podería. traen unha escada para... Hai de todo. Ti que tal? Que gustache isto? Home, sí. Pois, víate mellor no baloncesto, que queres que te diga? Bueno, hai cousas Que tamén lle dá moi ben un pouco copé, que lle dá moi ben copé indo Copé. ves. Teño fondo de futbolista. O que pasa é que dedicándose ao fútbol un pode acabar vivindo do fútbol, non? O do baloncesto, ou de outros deportes. Disto non creo, Ou No, sí? No, ahora mismo é un deporte que se considera amateur. Entonces... Bueno, haberá que darlle tempo, non? No, Pero polo pronto... é amateur pouco de a pouco. principio. O que pasa Foi unha que das cousas que nos atraeu. Pero ten outras vantaxes. Porque cartos non gañaredes, pero viaxades. Sí, eso sí. Xogastes en Abu Dhabi. Sí, esta camiseta é dali. Esta camiseta é somos un campeóns. Pois esa aventura queremos sabela, Pero claro. que campeonato foi ese? Home, Pois foi o primeiro campeonato mundial que pudemos ir, os xogos mundiais, que é curioso porque pode ir unha unidade que pode ser un continente, pode ser un país con estado e tal, ou pode ser unha rexión, ou unha nación que non teña estado, que queiras chamar. Entón, nós conseguimos que podera ir Galicia, e na primeira edición que pudemos ir, que foi esa en Abu Dhabi, pois conseguimos o campeonato. así que non volvistes cas mans baleiras. Sí, pero bueno, viñemos fastidiados porque perdemos aí contra Argentina aí ao final de todo. Aí había un pouco de pique ao Uns final. animales que viñan do rugby. Pero que para o poquinho tempo que levades con todo isto xa tendes un palmarés bastante decentiño, non? Iso motiva as tamén. rapazas son as que teñen así tal porque teñen un campeonato de Europa no 2018. As lorchas veñen pisando forte, non? Sí, bueno, a selección galega A neste selección galega, vale. Dime unha cousa. Eu veixo a portería, a da baixo é fútbol, a da arriba Logo tira rugby. para arriba. Para que sexa gol, que vale? Tanto por abaixo como por arriba ou
No, abaixo valeche 3 puntos, é o gol. E arriba 1 punto. Por eso veredes por aí hai nos vídeos que aquí non podemos facer que vos reventamos o chiringuito un pouco, pero, claro, tirando así... Pero uns pases o mellor sí que podemos para entender un pouquiño mellor, non? Sí. Como vai isto, cales son as regras básicas do xogo? Pois o que ve a xente, sobre todo, é que pasamos coa man. Veña, pois podedes empezar, se non nos Entón, estragades nada do decorado... Hai contacto co mano Rubi ou non? Non che deixan facer unha camadela ou zancadilla, como queres Aí chamar, tarxeta, ou placaxe. Pero Aí se tes placaxe. o balón, un toquiño os dous. E un maneteo sí que se pode. A ver que me quito o balón a mí. Forcexear polo balón, tal. A ver, con quen Veña, vou como eu? sería? Conmigo Aí vai, non. Raquel. Non sechas cobarde, home, que agora vamos a quitar. Agora que lle teño. Doulle co pé. A ver. Mira, veña. Ve aquí. Como facemos? Ide facer o pase, veña. A ver, como sería Tedes isto? Pase. Tedes que darlle unha cachetada ao balón, é ben fácil. Pero non se pode suxeitar, como se fose no volei, No, non? collelo. Podemos collelo, sí. vale. Tede cuidado Veña, aí, aquí o porque- teño, pois pase para ali. Perfecto. Bueno, Vamos, xa que está xa son fichado. unha lorcha. Fichados. Dalle. Hola. Veña, que xa estamos. Dalle Apunta, para ali. fichados. Apunta, Veña. fichados. Pichalo, pibe. Toma, por arriba. Tamén se pode meter pé, non? Sí, podedes pasar co pé tamén. E outra cousa que tamén chama moito a atención é que, claro, non podes ir correndo así como no rugby. Claro. Entón, Hai cada que botar. 4 pasos facemos como no básquet que renovamos. Pero complícache un pouquiño como o bote é moi fácil. Cando faz un bote, o seguinte tens que facer un bote no pé, un solo, que é este. Hola. Entón, isto xa vos complica un Iso pouco. xa é para cursos Veña, máis avanzados. Aí vai. Pasa por aí. Veña. Ten que vir a pelota a vos mesmos. A ver, Haberá Nino, que meter joder. gol, non? En Aí algún está. momento. Aquí o temos. Veña. Tira a porta. Veña, sen medo. Aí. Toma! Toma! 3 puntos, non? 3-0. Non Por está eso mal, non está mal. hai moitas remontadas nesto, que é o que mola. Cantos tamén. goles por partido, máis ou menos? Sobre 20 puntos en total por partido, máis ou menos. Claro, Así que isto que non un se xogo conta moi como goles, dinámico, senón non se 20-20, para. un 21-19, unha cousa así. A mí o que máis me gusta de todo este proxecto, ademais de recuperar pois, un deporte que ten tanto éxito fora daqui e que parece ser que ten futuro aquí, é esa remuda xeracional que estades vos esforzando tanto en conseguir con ese proxecto coas escolas, que sí que me gustaría que fixeras fincapé un pouquiño nese sentido para todos os interesados, non? Sí, o Gaélico é o proxecto que máis, que nos encanta. O que máis porque- vos ilusiona. Claro, que sí. xa hai máis de 800 nenos e Caramba. nenas que xogaron a gaélico vinculado ás escolas como actividade extra, se os colexios contactan yo preparamos, e xa teñen este ano 8 torneos. E o equipo de Boqueixón, que é infantil, que sería máis ou menos o que é infantil e cadete, é subcampeón de Europa. Cal é o próximo partido? Hai que aplaudirlles desde aquí, xa Claro lle que mando. sí, aplauso grandísimo. Cal é o próximo partido? Queremos vervos. Onde Nós xogades? ahora estamos, normalmente o verán é a época dos campeonatos da selección galega, neste ano non hai po ano europeo, entón este ano temos Copa Vikinga en Catoira, os próximo sábado, En 2 días, en vamos. 2 días, Próximo Xa sábado, estamos ides aí. a festa 7:30, xogamos o partido da Copa Vikinga e despois temos media hora para charlar con quen queira baixar e falar con nós e preguntar. Que ben. E a semana seguinte, Gaélico Praia Ansada. Gaélico Praia, que isto aínda é rizar máis o rizo. Eso está... Iso ten que Está cansar, aberto a calquera que non teña fai su seguro, está aberto a calquera que non teña licencia e pasar todo o día aí en Sada, bueno, interaccionando tamén entre todos e pasando ben. Que maravilla, pois Quedan vos parabéns por fichas este aínda, non? proxecto. Quedan fichas. A min, alo menos, resérvame unha. Hai a máster, podes vir. E sabemos que na vindeira tempada chegan as lorchas tamén para dar moita Sí, moita guerra. animar, que é un Claro deporte, que sí. o fútbol gaélico femenino é todavía máis divertido porque é moi dinámico, van máis ao ataque, menos zurranse menos, e que se animen todas porque po ano queremos ter equipo Veña, no que hai que Barroso. dar guerra, lorchas, e a toda a xente que se queira apuntar, parabéns de verdade por achegar o deporte e os valores do deporte, sobre todo os máis pequerrechos, e por faceros pasar un momento divertido que eu penso que teño madeira, eu de Estades fichados. de Apunta, gaélica, apunta o nome. dinlle ben ou non, si ou non? Complementáis a ficha esa... Vale, Pois vale. isto está feito, Como ya está. asinamos? Bueno, Grazas mira. por vir, Viene por aquí, viene Aí temos por a aquí. un que tamén Ahí mete está. gol. Aquí estamos. Benvidos ao momento preferido da tarde, que é a terceira pista do Son Misterioso. Aquí estamos. Aquí estamos. Que tal, como levas? Ben, estiven aí botando un partidiño, unha pachanga de Xa fútbol gaélico. que Está estabades interesante, aí fuertemente Sí, xogando sí. fútbol gaélico. Chulo, chulo. Teño moitos amigos que xogan o fútbol gaélico. Sí? E amigos no Cascarilla de Coruña e por aí. Estes son os Sí, señor. lorchos de Bealo. Non sei se hai pique ou non. Conozco. Non hai Cada pique. un, non. Esto se Bo arregla. rollo. Quedan despois para tomar unha cerveza e xa está. Maravilla. Bueno,